vemos cada 5 anos. A xente por aquí nas tabernas e di, non, este ano toca. Cando chega o verán, este ano toca. As frases que se escoitan sempre, e se escoitarán sempre, creo, por desgracia, é o monte ten que arder. Non lle gusta que arda, pero ten que arder. É unha contradición con que vive a sociedade aquí no rural. Hai moitas citas, agora por agora lembro unha de fai pouco, recollida fai pouco, no macizo central ourensán, dicían eles, mira rapaz, a auga eche para beber, a carne é para comer, e o monte eche para arder. Houve un ano, o ano no que históricamente se queimaron máis hectáreas en Galicia, que foi o ano 89, foi sucedido por un cambio de goberno, en 1990. E a partir de aí foi cando se tomou a decisión, hai que apagar todo. Todo o que empece a arder. Temos que ter capacidade para apagalo. Que pasou ao longo de toda esa década dos 90 e ata mediados da década do 2000? Que o número de incendios medrou. Ese número de conatos e de incendios sigue manténdose moi alto. E iso é un síntoma de que non o estamos facendo ben. Ou é que podemos considerar a día de hoxe que é un éxito que haxa 10.000 incendios nun ano, pero que eses 10.000 incendios só queimen un número reducido de hectáreas. Non, iso non é un éxito. Iso o único que indica é que somos grandes extintores. Nada máis. 8.000, 10.000 fuegos, é unha locura, non? É unha presión moi forte. Moi forte. Que levemos 40 anos con este problema e que non lle demos solución e que sexa un fracaso dos distintos gobernos, pero que sexa ao mesmo tempo un fracaso do conxunto da sociedade, é unha anacronía. A sociedade galega, calquer sociedade, non se pode permitir pois que o lume sexa o que xestione o monte en moitas zonas de Galicia. É o impacto ecolóxico máis importante, máis grave, máis dañino para o noso ecosistema, para os ecosistemas de calquera parte do mundo, son os lumes forestais. A ver se dunha puñetera vez se transmite isto. Os incendios é un problema grave para todo o mundo. Para todo o mundo, porque o lume sabe que se planta aquí, pero non se sabe onde vai chegar. Pode queimar un pobo inteiro, pode queimar unha familia inteira, pode queimar non se sabe o que. Queiman as forestales, queiman as fincas particulares, queiman os castiñeiros, queiman pinares, queiman todo, o lume por onde vai non deixa nada. El paisano, lo que te decía, va a quemar el monte, pero dice, yo quiero quemar mi extensión, pero al final no quema su extensión, quema la plantación de otro paisano con el que no estaba enemistado, o quema la casa de un vecino que no quería quemar, o muere gente. Destrución de hábitats en Galicia, milleiros e milleiros de hectáreas, perdidos prácticamente para sempre. É dicir, recuperación en épocas xeolóxicas, en períodos xeolóxicos. Non hai que ver máis que os cumios de moitos montes galegos, desertizados, erosionados, con rocha aflorando por todos os sitios, con perda de productividade, con afectación ás manantiais, ás augas subterráneas. Pero de que estamos a falar? Dentro dos incendios, eu creo que é moi, moi importante considerar o que é a vertente pública e a vertente privada. E pensar que cando se hai un incendio, non arden os pinos de Pedro, nin os de Luís, nin os de nada. Arden os bosques de todos.
arde o futuro de todos. Esa é un pouco a perspectiva que hai que cambiar. Estamos perdendo biodiversidade, estamos perdendo riqueza, pero vai moito máis alá que a perda de madeira soamente que o que sempre sai nos informativos. Como le explicas a la gente que un bosque es importante porque está produciendo el oxígeno que respira? ¿Y cuánto cuesta el oxígeno que produce el bosque? El monte o los bosques o los ecosistemas mantenidos de manera y conservados de manera integral permiten obtener toda una serie de bienes, de beneficios que se llaman servicios de los ecosistemas y que podemos intentar estimar simplemente pensando en lo que tendríamos que gastar si al perderlos hay que reponerlos. Los incendios del 2006 ocasionaron a corto plazo unas pérdidas de unos entre 200 y 300 millones de euros. Al desatender los montes y al quemarlos, en realidad estamos proyectando una deuda, un coste, un dinero que van a tener que pagar las generaciones futuras, y esto es muy serio. Pode vir unha tormenta seca, se cá non chove, e cá moitos rayos, como pasou os días pai, cara, non sei onde foi, que caíron miles de rayos. E aquí en Galicia tamén caíron. Iso se a fuerza maior non se pode evitar. Iso non evita nada, xa que non. Ora, a mau do home evítase. Iso está completamente claro que iso que se pode evitar. Non por lume xa está. Si manejamos unos 10.000 incendios anuales, hablo en cifras muy globales, de esos 10.000 incendios hay que entender que los 10.000 no son delito. Podemos situar en términos delictivos quizá la mitad, serían unos 5.000 incendios delictivos. Y tenemos o podemos llegar a una media de unos 200 detenidos, me estoy refiriendo a Galicia exclusivamente, unos 200 detenidos al año, pues podemos hacer el cálculo porcentual. Lo que pasa es que es cierto que los detenidos responden a un perfil muy concreto. La mayoría de los detenidos, por encima del 90%, son detenciones por negligencias o imprudencias. Aquí provocado, a mí me atrevería a xurar, no sé, este último, pero los otros no fueron provocados. Porque después hubo dos en el pueblo de Cabo de Antoy que fueron producidos por la queimada escombrera. Había una escombrera de basura. Outro que lle escapou aí arriba, era un cabrero, andaba queimando, queimaba con bastante astucia, pero un día foi chamado e queimou tamén aí, queimou madeira, queimou hasta cerca do pueblo de abaixo. Outra vez foi por a línea de Fenosa, dúas veces, a mí queimou aí dous pinares, hai 10 anos, sí. Viña o señor con un trator, armou un escándalo aí tamén de mil demonios. Cervas da beira estaban sequísimas, el viña en primeira corta acelerando, e claro, sempre sale o gas quente, unha xareta que sale do colector de escape, prendeu, bueno. Outro que houve tamén bastante grande, que foi hasta lá do pueblo de abaixo, pois foran uns chavales, viñeran branear aí, e viñeran, traían tabaco e fumaban, de 13, 14 anos, viñase mañan aquí á piscina, cando foron, fixeron aí nun parapeto no alto, poñense a fumar e tal, e bueno, tamén. Fixeron outra escandalera, terminado. Seis puntos simétricos de lume, por detrás vese lume tamén. Este é un caso paradigmático para min de intencionalidade. Hai anos coa mellor cuadrar que algún se soubera porque se lle escapou ou por eso, pero claro, que o fai intencionadamente é moi difícil sabelo. Que eu sepa, non teño unha identificación de cousa ninguna desas que se sepa, nin cousa ninguna. Nos, como saber, non sabemos nada. Ardeu, nos vimos que ardeu. Ora que tormenta non había, prendeu ar dúas do mediodía. Intencionado sería. Home, desconfíase. Sabe, nunca se pode saber. Desconfíase de algunha persoa por aí, pero Para certificarlo hai que probar no sitio e a palabra de contrato. Aquí no Cabrel, todos os lumes que se ten detectado, ten máis pinta de que seña algo organizado que non algo de un veciño que está todo louco. O que prende eso, eso é un comercio. Un comercio máis visto xa. El monte que lo quema, el particular, el vecino de la zona. Un vecino arraigado ya en la zona que conoce perfectamente el monte, las zonas de acceso y con una impunidad tremenda.
todas as investigacións que se teñen feito, todos os datos que teñen as fiscalías, todos os datos policiais, todos os datos dos servicios forestais demostran que os lumes son producidos na parroquia ou como moito da parroquia do lado, co cal somos nós. Eu penso que entre 1000 e 2000 galegos salen a queimar todos os anos o monte en Galicia. De una manera genérica, no es excesivamente complicado atender a cuál es la problemática que hay en un lugar y qué consecuencias esa problemática tiene. Eso sí, somos capaces de llegar a ello. El problema es descender más todavía, ¿no? Descender al lugar de los hechos y al autor de los hechos muchas veces y a la solución. Nosotros sabemos quién es. Lo que nos cuesta es demostrar esa autoría, ponerlo delante de un juez. Es indudable que necesitamos la colaboración ciudadana, de que necesitamos esa llamada. Sobre todo si en los sitios donde hay incendios incendiarios, el aislamiento social y la detección del incendiario funcionara, si hubiera una complicidad, no solo digo colaboración, complicidad social con la investigación de los incendios, pues seguramente avanzaríamos. Cuando falas a nivel de parroquia, también hay, siempre entra también esta... este amor tribal que temos, entón, nunca é o da parroquia, é o da parroquia do lado, non? Pero sí é certo que nas parroquias, se saben, casi sempre, en todas as parroquias, quen é o que prende lume. Pero esa falsa protección social fai que non o delaten, que non o conten. E saben por antecedentes de muchos años quen quema, quen non quema, eso se sabe, pero non lo dicen. O silencio sobre este aspecto no rural funciona a tope, ¿no? Aquí no rural son pueblos muy pequeños, al final es primo o sobrino, entonces tampoco, ¿sabes?, se crea un conflicto social. Y el tema del lume es algo que dice, oye, que mira, mientras vaya quemando un monte, pues vaya quemando un monte, pero no vaya a ser que un día que no esté en un domicilio se lleve por liarme aquí. Excepto que haya pérdidas moi importante, se que lle vaya o peto a moita xente, entón, sí, cabreanse, denuncian, pero se non, se son 100 hectáreas de mato e tal, bueno, que arda, non pasa nada. El día que te arda, sí que vas a delatar a ese señor, pero como non te arde, te estás callado. Eso non pode ser así, pero eso sí. Es un ejercicio, en definitiva, es un ejercicio de responsabilidad por parte del ciudadano. Hai unha parte da poboación galega, un 0,01%, predisposta a tentar contra o monte, prendendo o lume, dirlle, bueno, e o outro 99,99% temos que aturar a ese 0,01%, pois non. Aquí o que se valora como pérdidas, pois, bueno, aquí, en cualquier lugar rural, son as pérdidas económicas, non? Mentre non sea económico, pois simplemente unha queixa así ao aire de... Que pena que arda, pero nada máis. Creo que ten un valor moi por encima o ambiental que o económico, desde o meu punto de vista. En lugar de falar dunha cultura do lume, penso que habría que falar dunha cultura de impunidade, porque, en realidade, o problema non é que se prendan os lumes, o problema é que non hai ningún tipo de resposta social, ou, ata fai relativamente pouco, non hai unha resposta social que... busque os culpables e que busque solucións realmente que conten co consenso da comunidade. Desde a sociedade aquí, moita xente non o considera importante porque non lle afecta. Solamente lle afecta o lunes cando se levanta pola mañán e vai para traballar e ve todo negro. E digo, que mal está isto e tal. Porque eu creo que se algo te importa, non deixes que pase. Son moi manidas as que manejamos sempre, fundamentalmente un cambio de uso, o tema de pastos, tamén cambio de cultivo, a caza recurrente a veces, espantar animales ou espantar, alejar o terreno productivo dos lugares onde os animales poden ou non estar, a simple limpieza. Sempre hemos manejado estes parámetros que, dichos así, parecen cosas pouco importantes, pero situados en cada lugar e en cada sitio onde se producen incendios, hai que entender tamén que son un problema a los que le queren dar a solución, de unha maneira catastrófica, por suposto, pero a los que le queren dar esta solución.
vello forestal que dice, bueno, pero como que falan agora da ordenación? Este, por exemplo, estuvo ordenado. Tú fixaste máis ou menos nos povos, está a aldea, detrás da aldea habitualmente está o monte, enfrente están as zonas de labradío, que lle chamaban a praza de ladrío, de labradío, e un pouquinho máis longe xa, onde está a ribeira, co río e tal, tes os prados, lameiros, o que se chama un paisaxe de mosaico. Según se van pechando as aldeas, ves como se van perdendo eses vales, e ese paisaxe de mosaico. E ao mesmo tempo, ves como cando se produce un incendio, se fai 20 anos ao chegar esa corga, ese val que estaba traballado, agora, pois, pasa xo sin ningún problema, porque o lameiro está cheo de matogueiras, as zonas de labradío están cheas de xestas, os camiños están sin limpar, e ali non queda ninguén. As terras de labor para producir necesitaban sistemáticamente recursos múltiples e variados que se obtiñan únicamente no monte. Pasto para o gando, necesitábase moita superficie a toxo, porque o toxo é a materia prima que serve para producir o estrume nas cortes. Eu diría que o toxo é a clave e o cultivo, por así chamarlle, o cultivo máis extenso nos montes galegos no século XVII, XVIII, XIX e en gran parte do XX. Os meus antepasados puñanse un, dous ou tres días pa facer os camiños, pa poder baixar os carros, que entonces non había tractores, había que baixarlos en carros, e ibase a rozar e botábase todo o mes de maio, todo o mes de junio rozando, e ibase, pois, estaba todo limpio, e aquilo para o ano seguinte. Era bo, porque facíase cama a facenda, e era bo porque o ano seguinte salía o pasto novo, e tiña a facenda para comer, entonces a facenda tiña donde comer e pasaba, estaba todo limpio, estaba ben. Logo virá a especialización productiva, logo virá a emigración, o abandono de moitas explotacións, e como esas funcións que cumplía tradicionalmente xa non son necesarias, pero tampouco son substituídas por unha nova función capaz de manter integrado o monte nos intereses da poboación rural, ese é o problema e ese é o drama. Estamos perdendo o rural e ninguén fai moito polo rural. O rural é o que se vai perder, e co rural vai ser o monte, e todo o que a gandería ecolóxica que existía de antiguamente, e todo. Vai morrendo todo. E se queremos conservar todo o que tiñamos para nosos fillos e para os que veñan despois de nosos fillos, pois teremos que plantarnos e plantar de cara a todo isto, e buscarlle a solución, de alguma maneira, entre nós, a administración, e todos os que teñan voz nestas cousas. Entón, outra vez volvemos á necesidade de impulsar políticas que dignifiquen a vida no rural e que fagan posible esta vida no rural. Nadie vive no rural, somente tens que darte, unha vez que se poña o sol, darte unha volta por pueblos do medio rural, que tantos dicimos, e ver a cantidad de xente que te encontras, non sei, de 30 anos para baixo. Moi pouca xente. Eu sou profesora e é moi llamativo que en Galicia, con tanto monte, con esta vida rural tan asentada, e, sin embargo, as especialidades, as familias de formación profesional, os estudios que capacitan en a rama agroforestal, son casi residuales, e, es máis, se están perdendo en moitos sitios, teñen que mantenerlos casi de maneira forzada, porque non hai alumnos. E non hai alumnos, e non hai interés, e non hai a visión esta de que realmente é necesario reformular a maneira en a que estamos usando o territorio. E reformularla significa que a jardinería, a silvicultura sostenible, usos forestales distintos, agricultura ecológica, ocios, respetuoso con o medio ambiente, serían formas de garantizar o futuro profesional de nosos jovenes e serían unha maneira tamén de generar riqueza en as comunidades. Entón, se a xente xoven non toma iniciativa de exigir no agro, por exemplo, que este é o caso, dá igual. Se non cuida a xente de aquí, por moitas políticas que se fajan da Unión Europea, a nivel español, a nivel Galicia, o que sea, non se consigue nada.
El fuego es una herramienta que se usó tradicionalmente desde tiempos históricos, incluso prehistóricos. Fue una herramienta que se utilizó para desemboscar, para abrir grandes superficies de bosque, para poder ser utilizados por el hombre, y también se utilizó para abrir superficies que se cierran con matorral. Temos evidencias arqueolóxicas xa de moitos anos, de miles de anos incluso, non? De que estas prácticas xeneraron erosión importante. Moitos montes que nos cumios están hoxe con pedra, con rocha o aire, son consecuencia precisamente destas prácticas antigas de erosión, destas prácticas de queimar en zonas non debidas. Non? O que pasa é que tamén hai que decir que o lume ata fai uns 30, 40 anos as poboacións do rural usábano dunha maneira bastante prudente. O que sí tamén é certo é que hoxe hai tanto medios materiais técnicos como humanos para evitar este uso tradicional do lume. A partir dos anos 60 do pasado século, o campo comezou a depoboarse, non? A perda de poboación fixo que o mato, sobre todo, medrara moitísimo, que zonas que estaban controladas antigamente polo cultivo, pola roza, polo aproveitamento para facer esterco, deixaran de facerse, e, polo tanto, estas zonas enchéronse enseguida de mato, fixéronse combustibles nunhas condicións que non se coñecían de en toda a historia. É un monte que non se traballa, como se traballaba antiguamente, que a xente, pois, os veciños, pois, viñan ao monte e limpaban o monte cada ano medra o toxo, medra a xesta, e os camiños se perden, e bueno, entonces veñen os incendios. Eu tiño estado en incendios durante unha semana, prender, volver a prender, e sabes claramente que para a limpieza dunha zona. Que pasa que é moi complejo coller a persona, e esa zona, ao mellor, pois, se pode ter, non sei, pero ao mellor, 200 propietarios. Entón, se para poñerte de acuerdo, para limpiar e todo eso, pois hai veces que sí que se recurre a ese método fácil. En moitos casos, pois claro, como está o monte, escapanse eses lumes. O xeito máis barato, económico, rápido de saber onde están os marcos é prender lume. Se non é unha persona que quere limpiar unha finca, 10 propietarios que non van a limpar esa finca, pero que a compraron para facer uns chalés, e non lle van a pagar a un chavaliño do pueblo para limpar esa finca, non. O máis fácil é botar un mecherazo. Había que limpiar os montes, pero que non limpia? Non se sabe. O lume, seguro que o limpia, pero do resto non o limpia nadie. Desbrozar 100.000 hectáreas non vai ser de 200 millóns de euros. Hai que desbrozarlos outra vez ao cabo de 4 ou 5 anos. Non hai economía que poda resistir eso. Cando había un millón de galegos, máis de un millón, aproveitando o monte porque era un valor económico, toxo de valor e as piñas era valor económico, o monte mantíase, pero agora non hai un millón de galegos aí. Temos o problema que xa en principio non temos a comunicación para poder ir ao monte, nin con maquinaria. Hai que levar a ferramenta ás costas para facer unha limpieza no monte. Para todo hai que sacar permiso. Moitos que teñen coches, moitos que non os teñen, para deixar a virín a quitar un permiso para cortar un carballo. As fincas non as deixan limpar. Pois algunha cousa tiñan que facer, porque os camarios que menos íbamos limpando nas fincas estaban limpas. Hai que facer prevención, todo tipo de prevención. Aproveitamento enerxético da fitomasa, desbrozar o que se poda, selectivamente, como se está a facer. Eu son empregado da Compañía de Montes. É o que primeiro temos é o mantemento das zonas comuns, por se acaso vean un lume que non haxa problemas. Despois, as zonas de plantacións que temos o mantemento, é unha granxa de vacas aquí arriba, son 44 hectáreas que temos pechadas, e tamén levamos o mantemento desa granxa. Co tractor, con desbrozador de lombo, e toda esa historia.
antes quem controlava o monte eram os pastores. Quando queimavam, por exemplo, é onde havia castinheiros, nem rebolos, nem isso. Para no monte, que é monte baia deste baixo, pois queimavam todo o ano. Todo sempre lhe comia a res. Não havia problema nenhum com o lume depois, em todo o ano. Pero agora pides o permiso e não te dão. Não te dão porque não querem. E então depois vem um mono por aí que não tem o que fazer, prende lume, depois arde a serra inteira. Morreu o ano passado. As queimas e os incêndios sempre nos botaram a culpa aos candeiros. Eu parece-me que estamos moi equivocados porque ninguén lle planta lume á súa casa. E os candeiros non queren que arda no verán, porque no verán arda a terra, queima todo. Eso non dá nada durante X tempo, porque queda todo degenerado. Sin embargo, se queimas as queimas controladas cando se teñen que facer no otoño, aí no principio da primavera, eso o que fai é matar a maleza, pero xe queda ajumado ao pouco tempo xe ven o pasto para arriba. E aí é onde hai que luchar a traballar, para que non veñan esas olas de lume e nos leve todo o rastro. Non me gusta, non creo que queimar máis sea a solución para... Non é unha solución para o meu interés. Eu aquí, hombre, busco vivir, pero non busco plajar o monte de cabras. Si non das autorización e controlas eso de alguma maneira, con as autorizacións e con control por si se escapa o lume ou demais, pois reventaría por outros lados, non? O que non é justificable é que en Galicia haxa máis de 250.000 de autorizacións comunicacións de queima, non? Porque moitas destas queimas acaban se convertindo nun incendio forestal. Personalmente creo que non vale para o monte nin lle vale para nada. Pero que, vamos, todo aquí ao redor hai queimas controladas que se fixeron fai 2 anos, fai 1 ano, e ahora mismo o monte está exactamente igual. Ou se ti, igual, non sei, se cortas ou queimas e pois non lle fas unha presión con janao ou volves a cortar, eso, lógicamente, se volverá a regenerar. Dende un punto de vista ecolóxico, evidentemente, nunca é recomendable, porque unha queima, por moito que sexa controlada, vai a acabar afectando tamén o solo, a microfauna do solo. Non se pode queimar, por exemplo, en época de cría e apareamento de fauna, cousa que se ten feito. Non se pode queimar en zonas rede Natura 2000 polos efectos que poidan ter sobre especies protexidas. En moitas zonas está ardendo sobre queimado. En nos últimos 30, 40 anos teñen ardido 3, 4, 5 veces. Estánse facendo incluso queimas en zonas de moita pendente ou zonas onde hai un afloramento graníticos, co cal hai unha forte erosión. Lo ideal sería que en vez de gestionar mediante fuego, gestionáramos mediante roza ou pastoreo, que serían outras técnicas para controlar o combustible, para que non se llene todo de matorral ou os matorrales non se cierren. Económicamente o monte é imposible mantelo desbrosando e limpiando con maquinaria. Entón, o xogando vai limpando as comunidades de interés allí, vai limpando plantacións, vai limpando todo canto fai falta, entón, evitarse moitos incendios e moitos problemas. O meu proxecto, basicamente, é unha estabelección extensiva de cabra galleja para actuar no monte e contener toda esa vegetación, todo ese combustible que nun futuro vai a ser un incendio. Si nesta campaña de verán pois, houbera algún incendio, a lei di que ti non podes pastorear. Por un lado, seguramente tuvera un halo hacia min de que puden ser eu para regenerar para incendios, pero resulta que eu despois en este monte non podría pastorear. Entón, eu que fajo co meu rebaño? A onde me vou? Non deixan ter a súa contradición, non? Porque eu isto fajo para que non arda,
pero si arde, eu aquí non me podo quedar. E isto sempre é a mesma problemática, sempre somos os gandeiros os que prendemos lume, pero non sabe, a xente non sabe os problemas que temos nós despois para poder levar a facenda a pastar. Que fai ao revés, porque se a volta dun ano xa volve a haber un monte aí outra vez, e así, e se comer o ganado, pois entonces non o deixaba crecer. E así, cando iso, que hasta pasar dous anos que non te deixen andar nilo, pois ao cabo dos dous anos xa volve a ser outra vez grande, e xa non come arroz nilo. E despois volven por outra cerilla e así andamos. Eu penso que a xente está aberta a novas formas de vida, pero que hai que explicarlle un pouquiño non, explicarlle ampliamente do que vai o tema, e non amedrentalos e vir con prohibicións, que se non se pode andar no queimado, que se non se pode en non sei cantos anos pisar por él. Non, habrá que explicarlle o porqué, como se pode mellorar, e desde logo unha alternativa para que non haxa que queimar o monte e, sin embargo, pois haxa pasto. Non é solamente culpa do ganadeiro, é dicir, hai toda unha rede institucional que ten que velar un pouco para que ese ganadeiro, tanto a nivel pedagógico como a nivel práctico, non chegue a facer eso. Queren ir a cazar ali ao lado e os veciños non lles deixan, entón, bueno, pois hai pois desaprensivos que din, bueno, pois agora non cazamos ningún. E se quedan tan anchos. Hai moitos incendios que proceden directo ou indirectamente dos tecores, ou para limpiar, ou incluso a veces por rivalidades entre tecores. E a veces conflitos entre eles, que hai conflitos dentro do tecor, e dice, bueno, vos cazades aí nesa zona, porque cada un suelen ter as súas zonas dentro do tecor, e ir un grupo, sempre suelen ir á mesma zona. Dice, bueno, pues non ides cazar aí. Se produciron incendios que creemos que proceden deste tipo de conflitos, pero basicamente os tecores o que están metendo lume para limpar, para poder cazar. Un escopeteiro que non pode ver maniobrar o seu can ou disparar ao que sexa, volvese tolo. Por lo tanto, hai que abrir camiño. No bosque non poden cazar, porque onde ven un cuello nun bosque? Prenden fuego, limpian la zona e a cabo dunos años pues, está mejor, tiene más accesibilidad a esa zona. Para nosotros, a xente que se dedica a cazar, é moi importante que non há. Nos perjudicaría porque temos caza maior, que se hai arboleda, pois é moi importante para andar neso, que no monte raso é moi difícil andar. Hoxe en día cada vez máis lume producido para alonxar o xabaril dos cultivos. Que hai xabarín solto e non hai maneira de acabar con ela, lume que te criou. Non podemos botar nada, nin unha horta, nin patata, nin nada, non pode, porque entran ao pé das casas. Nin te deixan centeno, nin podes sembrar centeno. Tens que, se queres botar unhas patatas, tens que cerrar as cortiñas. E os lameiros igual, porque senón te fai fozo ancho todo. Eso xa está unha vergüenza. Habrá que coller medidas co xibiche tamén. Ou meter no medio do monte a queimarlo tamén, ou senón non sei que hai que facer. Eu creo así. La gente que está totalmente equivocada prende fuego a ese hábitat. Lo que non sabe es que el jabalí se vai ir a outro hábitat que estea cercano, 2-3 kilómetros. É un animal nocturno, va a venir de noche, va a volver a hacer los daños, e se va a volver outra vez para ese hábitat. O sea que non consiguen absolutamente nada. Cualquier trabajo, cualquier actuación en el rural puede tener una incidencia en materia de incendios. Una expropiación, un cambio de uso, una ordenación diferente del territorio puede tener un reflejo como protesta, como descontento, como cualquier otra expresión hacia ello. Por eso las políticas que se hacen en el rural hay que tener, no digo cuidado, pero tienen que ser muy razonadas y muy pensadas para que no choquen con los intereses de la población. Hay gente que recibe subvenciones, hay gente que recibe por cambiar los usos forestales de sus propiedades y les resulta muchísimo más fácil quemar el monte y más barato.
ou cando hai concentración parcelaria que se quema moitas veces, hai xente que deixa un pinar e antes de entregalo queima, ou construcción de carreteiras, que a veces interesa saber onde están os marcos. Claro, en estos casos, tema de expropiacións, pago de fincas ou obra pública. Poñer lume ao monte en Galicia, en outros lugares do mundo, é unha maneira fácil de vengarse, non? Moi doada, moi clandestina, moi anónima. Entonces sí, aí as veciñanzas a veces non se levan ben, ou coa administración. Para fastidiar al vecino, pois, pues, e tiene aquí pinos, ou tiene castaños, ou tiene árboles, cojo e les prendo fogo, para fastidiar al vecino. Sí, sí, hai moitos, moitos casos de esos. Eu, para min, é como aquel que queren intimidar o pueblo, porque é unha cousa moi rara tamén, que non se estean queimando aquí en Soldón simplemente en Soldón, montes e casas, ou sea, castaños e casas, é unha cousa moi rara. Temos unhas sospechas aí, porque temos un problema aquí cos montes. Hai unha persoa que... Claro, que se quer facer dueño dos montes. Dos montes. Este señor era familiar de los herreros de la herrería, antes, pero la herrería no tiene que ver con las fincas ni con los montes. Tengo 90 años, sí, y aquí nací. Y sus abuelos y los tatarabuelos, todo el mundo. No vino nadie nunca a manejar ninguna cosa. Yo pienso que los montes tienen un gran problema detrás y es a gente que se dedica a queimar para producir traballos. Ás veces, pois, falan tamén das propias industrias, teñen as industrias contra o lume, non teñen intereses en que se manteñan eses lumes, pois, porque viven delo. Efectivamente, hai detidos. A corrupción que hai en outros estamentos, a corrupción tamén está. Por que vai estar o monte sin corrupción? Tamén toque, ten que tocar algo o monte, pois tócalle. Aquí, en este sitio tan remoto que todo o mundo olvida, hai problemas. Hai problemas, temos unha xente que non é bo, temos peóns que non fan o que deben facer, temos xente que está tratando de que o incendio vaya máis para que veñan máis xente a axudar, en vez de apagalo cando se pode. O lume apagano empresas privadas. Si existen brigadas públicas, as brigadas da Xunta, e traballadores públicos, que son traballadores da Xunta, pero hai outros polo medio. Hai vehículos, hai bulldozers, excavadoras, hai helicópteros e avionetas incluso que son privadas. Como se pode privatizar un servicio dese calibre? Como se pode privatizar o ejército, a policía ou o servicio de bomberos? Iso non se pode privatizar. Se privatizamos os bomberos, habrá máis lumes, porque cuanto máis lumes haxa, máis ganan os bombeiros. Despois dunha extinción, o monte queda sin árbores. Danche subvencións para que volvan a plantar. Entón, detrás deso, hai empresas que se dedican a repoblar. Hai técnicos que se dedican a facer os proxectos para repoblar. Todos son traballos que salen de un incendio que se podía haber apagado. Cando o monte veciñal era o soporte do complexo agrogandeiro, é dicir, a xente vivía do monte, os lumes que había poucos, cando se tocaba a campana na aldea, todo o mundo acudía a apagar o lume, porque o monte era un dos seus medios de vida. Despois do franquismo, que foron usurpados, cando había lume no monte, os veciños escapábamos para non ter que ir a apagar o lume obrigatoriamente, porque o monte xa non era noso, era dos concellos ou era das diputacións, porque nos roubaron o monte. Cando se devolveron os montes aos veciños, despois dunha loita que se comenzou nos anos 70 e prácticamente rematou nos anos 80, o monte que recibiron a veciñanza comuneira foi ou estaba abandonado ou estaba forestado en réxime de monocultivo ou como moito de bicultivo, de eucaliptos e piñeiros. Entón era un monte que non teña valor ningún. A función forestal que cumple hoxe fundamentalmente o monte ten moi pouco que ver na súa orixe cos intereses e, desde logo, non reporta beneficios a aqueles que sempre foron donos do monte e que sempre utilizaron o monte. Por que? Porque a esa función forestal se transita de maneira masiva a través de un modelo imposto por un sistema político dictatorial
que parte da usurpación dos montes veciñais que sobrevivían e que se vai, digamos, expandindo a través da iniciativa privada, pero nos montes individualizados, pero dunha maneira absolutamente anárquica, desordenada, sin os investimentos necesarios e ao servizo dunha demanda industrial de madeira de baixa calidade. Sei que é unha opinión moi radical, pero estou absolutamente convencido de que é, dende o punto de vista mercantil, indiferente que haxa máis ou menos incendios. É máis, en determinados casos, o incendio ou a simple posibilidade de incendio, a simple ameaza de incendio, é un incentivo para a venda da madeira. A madeira vendérona, pero vendena ao desprecio, porque nos deis a dar 9 euros por unha tonelada ou 8. Temos consorcio de chamanguelas. Por exemplo, nós plantamos e solicitamos nós a plantación. E iso foi todo por subvención, xa, desas cousas. Pero agora, cando os venden, eles son os que ordenan todo. Venden con papel que o firme de ala. Esta política forestal desastrosa, piñeiros, pistas e cortalumes, é un indicio de abandono do rural. Cando no rural quedan 2 ou 3 vellos en cada aldea, é moi fácil o guarda forestal convencer aos veciños para plantar o que lle dé a gana a él. Hai confusión non só por quen se ten que encargar da xestión de determinados espazos, sino tamén por quen se ten que encargar da inspección, do control de determinadas actividades. Un caldo de cultivo ideal como para que, por unha parte, a inspección sexa moi difícil para o control da súa xestión, e pola outra, como para que calquera actuación, por decir de alguna maneira, estea xustificada. Porque os montes ten unha cousa, se solo deran queirujas. Mentre deran queirujas non houve problema. Non había, pero agora como os pinos dan cuartos. Todo o mundo quere meter a uña. Aquí no Cobrel, os dous guardias forestales manexan o doble de cartos, polo menos, que manexa o concello. Se sumamos todo o que plantan e todo o que fan de pistas e cortalumes, é moito máis cartos que dispón o concello para funcionar. Está por aí tirado polos montes, pois facendo dibujos e dibujos e máis dibujos, autovías e botando a terra polo monte abaixo, polo río. Ese é o que se gastan os cartos aquí no Cobrel. Eres un ecologista, ti queres carballo, eres madereiro, queres un eucalipto, non? Se hai monte para todo o mundo. A opinión pública, os estilos de vida urbanos demandan máis paisaxe, ocio, recreo, que ver un campo de cultivo, sexa de eucaliptos, sexa de piñeiros. Ben, é un cultivo intensivo, exactamente igual que as patacas, que o millo. Eu creo que hai que diversificar máis o monte e estar sobre o monte. Non podes chegar un día aquí e plantar 20 hectáreas de pino e non apareces en 3 anos. Eu vexo ben que non se plante eucalipto no parque, pero vexo por un razonamiento lógico e de ecoloxía e de sentido común. Ahora, tamén dicirlle a un propietario que non pode plantar na finca dele, eso é un pouco elástico. Habría que dicirlle, bueno, pues usted, si ten un medio de vida, un outro sistema económico, pues trate de velo e vamos de compensar un pouco. Por exemplo, non teño necesidade de plantar aí, porque teño unha pensión de jubilación e vivo desa. Entón, porque me gusta a ecoloxía, gustame que non haiba eucalipto. Prefiero castaños, robles, que non son tan jafosos, non son tan... Porque o eucalipto e o pino é pólvora, eso, o lume é pólvora. Sin embargo, por debaixo dun castañal ou dun robledo, é raro, ou a budueda tamén, é raro que arda, porque xa está todo como a sombra, e iso non produce esos incendios. Ahora, claro, aquí este sistema de aquí, que foi posto a producir hai 25 anos, pois aquí hai moita xente que tiña moitos miles de euros, porque hai miles de toneladas por aí que arderon agora de eucalipto. Miles,
No sur de Europa, un propietario pensa cando les colle a súa plantación en que vai a vender en 20, 30 anos. No norte de Europa teñen unha visión moito máis longoprazista. Un propietario hoxe xa pensa de que él non vai a ser o beneficiario desa produción forestal. Se ten sorte, serán os seus netos. E iso implica pois, outro sistema de rotación, outro sistema de cultivos, outro sistema, digamos, e chamemos outro sistema mental. E os cambios nas cumes montes, como son cambios estruturales, igual que o cambio no monte, non se dá da noite para mañá, é un proceso moi longo. Vamos, sempre poño un exemplo, as cumes montes máis bellas deben andar polos 30 anos, é dicir, que unha cumes montes que fai 30 anos, que colleu un monte e plantou un carballo, ainda non mirou en edad de cortar. Nos entendemos que o monte veciñal, este monte que chamamos nos multifuncional, significa que nel deben de darse todas as produccións do monte. Evidentemente, hai que mirar a situación xeográfica, hai que mirar as características do monte, e en algúns montes habrá que pivotar en caso sobre a madeira, en caso sobre a biomasa, en caso sobre o gando, es decir, pero temos que intentar que todos os usos se fagan. Na zona que estamos ahora falando, que é a zona do Valmiñor, pues, as cumes montes traballamos conxuntamente. Isto significa que estamos xerando, levamos 8 ou 9 anos xerando emprego que a veces chegou hasta 25 personas. E aquí, ainda que a base fundamental destes montes, a día de hoxe, é a produción de madeira, sobre todo de eucalipto e piñeiros, sí que se está transformando, xa se está a producir mel, cogumelos, está sustituindo o eucalipto e o pino por outras especies. Aquí nesta zona, que era unha zona donde en 15 anos pasou de ser unha zona peligrosa por culpa dos incendios, pasa ahora a que non existe ningún peligro de lumes. E ese é o monte multifuncional e o monte que nos entendemos de futuro, pero claro, que ten que estar nun medio rural vivo, porque donde non hai xente, o monte veciñal arderá. Se volvemos a ter presenza no monte, se volvemos a ocupar o territorio, se aproveitamos os nosos recursos, se dependemos menos do comercio internacional, da importación de produtos agropecuarios, e os producimos nós, imos a estar superando a batalla do lume. Nós, para xestionar este macizo, atopámonos con que foi partido hai xa máis de 100 anos e era todo de, todo de propietarios particulares. Entón, o que necesitábamos era unha fórmula que nos permitise participar a todos os propietarios, aos veciños, e implicarnos na xestión deste monte. E a fórmula foi a sociedade cooperativa, a cooperativa de explotación comunitaria da terra, non? Onde o socio cooperativiza facendo cesión das parcelas que ten no monte para que nos realicemos o pastoreo, e a explotación, o gando, e da cooperativa, digamos tamén, pois un pouco a estrategia, a planificación dos traballos, da xestión, das intervencións, pois tamén a realiza evidentemente a cooperativa. Non houve ningún lume aquí, bueno, pois este sería o sexto brau desde que empezamos. A estrada, por culpa deste macizo, antes do 2006, entraba ás veces nos concellos con máis risco. Se desapareceu a estrada, nunca, non volveu a aparecer. Cando o uso é respetuoso e é como debe ser, desde logo que é favorable ao monte e a xente collelle amor ao sitio, vamos. Porque isto vir aquí é enamorarte. Hai que emocionarse cos colores das temporadas, coa chegada das aves. Que eu sei que hai moitas cousas que non vou a ver, non? Pero sabes que hai zonas de bosque que dentro do millor de 60 anos, iso é unha maravilla. Unha maravilla. Solamente por ir ali e visitalo.
Esa capacidade de que o home poida, de alguma maneira, atopar o seu acou, a súa, vamos chamar, de felicidade, non? Na contemplación, unha vivencia, non? Do que é un ambiente, vamos a chamar, forestal, eso se está vivindo con unha certa intensidade nestes momentos. Eu sí que creo que en Galicia, hoxendía, hai moita máis conciencia de que non se poden ser tan abrasivo como onte ca a naturaleza. Pero sí que creo que a xente está moi dedicada ao produtividade. Un bosque conta dun sotobosque, dun estrato arbóreo máis alto, e de moitas especies, moita biodiversidade que alberga. Un cultivo forestal, que é moi lexítimo que haya, é outra cousa. É unha plantación coa intención de vender un producto dun terreo particular. Se adquiren parcelas forestais de propiedade privada para educación, conservación, defensa e estudio. Coñecer para conservar e respetar o medio. Hai un precio acordado por un terreno e logo hai uns tributos que hai que pagar fiscalmente e que son diñeiro para a Hacienda Pública. Ridimoas naceu dun lume, era un terreno ardido. E certamente ten habido conatos de incendio, pero se retoña moi ben. En ese sentido, hai que ser optimistas. Pero para ser optimista nese sentido, hai que ter paciencia. No medio ambiente, hai que ter moita paciencia. Aquí dice moito de... El ti fa lo mellor. Ou ti faz algo. Pois claro, cada un no que poda ten que aportar. Arder todo polo que vino a vivir para aquí. Entón, planteámonos marchar, non? Porque se veño a vivir aquí porque hai unha serra espléndida, un bosque maravilloso, e arde todo, pois, que facemos aquí? Pero pensamos que é todo o contrario, non? Que ahora denonos pois, unha razón a maiores para decir, pois, sí que quedar aquí, e facer o que faga falta, porque non volva a pasar, que volverá, pero... Bueno, pues habrá que crear un debate en el pueblo e intentar que toda a xente valore máis o bosque, que al final é importante. Se o monte estivera cuidado, se o monte estivera poboado por outras especies arbóreas, se o monte de verdade tivera importancia económica e ambiental e social, o monte non ardería. Debería haber otras maneras de expresar el desacuerdo o de expresar la opinión acerca de lo que hay que hacer y no sencillamente cortando por lo sano y causando un daño enorme. En la medida en la que seamos capaces de ir articulando sistemas de participación democrática en la toma de decisiones, esto desde las comunidades de montes, absolutamente en todos los ámbitos en los que se toman decisiones sobre los usos del suelo, mejoraríamos esta parte. Y también en la medida en la que no banalicemos el daño y no banalicemos el problema, también habrá más presión social para ir acorralando, ir cercando, ir disminuyendo estos usos del fuego que son tradicionales o que están muy arraigados en la cultura, ¿no? Y que muchas veces causan desastres enormes, ¿no? Estamos pasando de una Galicia de que era bo limpar y había que matar a bichería, estamos pasando a una generación nova que ven detrás, que ven con moita máis formación e con unha conciencia ecologista formidable, que por suposto que non acepta que se pode destruir o hábitat ou o medio ambiente co lume, que é terrible porque que mata toda a flora e toda a fauna. Evidentemente hai que cambiar esa forma, digamos, tradicional, que, bueno, hai determinadas tradicións que non ten sentido que se manteñan, non? O fin neste caso é evitar que Galicia siga sendo o territorio de Europa e un dos territorios a nivel planetario con máis afección por culpa dos incendios forestais. Uns somos cazadores, outros somos campesinos, outros somos os gandeiros, e ao final o que sufre o daño todo pois é o monte. É duro que Galicia que teñamos o que temos é que os temos perdendo por a nosa mão. No fondo, o
que hai é un, digamos, un gran autodesprecio por nós mesmos, por non comprender o que estamos a facer, nin tampouco de que tens que dar un paso máis na vida, é dicir, non podes quedarte sin evolucionar, tens que intentar madurar. Anos, cada 5 anos, a xente por aquí nas tabernas e di, non, este ano toca, cando chega o verán, este ano toca. As frases que se escoitan sempre, e se escoitarán sempre, creo, por desgracia, é o monte ten que arder. Non lle gusta que arda, pero ten que arder. É unha contradición con que vive a sociedade aquí no rural. Hai moitas citas, agora, pero agora lembro unha de fai pouco, recolhida fai pouco, no macizo central ourensán, dicían eles, mira rapaz, auga eche para beber, a carne é para comer, e o monte eche para arder. Un ano, o ano no que históricamente se queimaron máis hectáreas en Galicia, que foi o ano 89, foi sucedido por un cambio de goberno, en 1990. E a partir de aí foi cando se tomou a decisión, hai que apagar todo. Todo o que empece a arder. Temos que ter capacidade para apagalo. Que pasou ao longo de toda esa década dos 90 e ata mediados da década do 2000? Que o número de incendios medrou. Ese número de conatos e de incendios sigue manténdose moi alto. E iso é un síntoma de que non o estamos facendo ben. Ou é que podemos considerar a día de hoxe que é un éxito que haxa 10.000 incendios nun ano, pero que eses 10.000 incendios só queimen un número reducido de hectáreas. Non, iso non é un éxito. Iso, o único que indica é que somos grandes extintores. Nada máis. 8.000, 10.000 fuegos, é unha locura, non? É unha presión moi forte. Moi forte. Que levemos 40 anos con este problema e que non lle demos solución e que sexa un fracaso dos distintos gobernos, pero que sexa ao mesmo tempo un fracaso do conxunto da sociedade, é unha anacronía. A sociedade galega, calquer sociedade, non se pode permitir pois que o lume sexa o que xestione o monte en moitas zonas de Galicia. O impacto duro de todos. Esa é un pouco a perspectiva que hai que cambiar. Estamos perdendo biodiversidade, estamos perdendo riqueza, pero vai moito máis alá que a perda de madeira soamente que o que sempre sai nos informativos. Como le explicas a la gente que
un bosque es importante porque está produciendo el oxígeno que respira. ¿Y cuánto cuesta el oxígeno que produce el bosque? El monte o los bosques o los ecosistemas mantenidos de manera y conservados de manera integral permiten obtener toda una serie de bienes, de beneficios, que se llaman servicios de los ecosistemas, y que podemos intentar estimar simplemente pensando en lo que tendríamos que gastar si al perderlos hay que reponerlos. Los incendios del 2006 ocasionaron a corto plazo unas pérdidas de unos entre 200 y 300 millones de euros. Al desatender los montes y al quemarlos, en realidad estamos proyectando una deuda, un coste, un dinero que van a tener que pagar las generaciones futuras, y esto es muy serio. Pode vir unha tormenta seca, só que non chove e acaban moitos rayos, como pasou os días pai cara, non sei onde foi, que caíron miles de rayos. E aquí en Galicia tamén caíron. Iso se a fuerza maior non se pode evitar. Iso non evita nai, xa que non. Ora, a mau do home evítase. Iso está completamente claro que iso que se pode evitar. Non por lume xa está. Si manejamos unos 10.000 incendios anuales, hablo en cifras muy globales, muy globales. Ecolóxico máis importante, máis grave, máis dañino para o noso ecosistema, para os ecosistemas de calquera parte do mundo, son os lumes forestais. A ver se dunha puñetera vez se transmite isto. Os incendios son un problema grave para todo o mundo. Para todo o mundo, porque o lume sabe que se planta aquí, pero non se sabe onde vai chegar. Pode queimar un pobo entero, pode queimar unha familia enteira, pode queimar, non se sabe o que. Queiman as forestales, queiman as fincas particulares, queiman os castiñeiros, queiman pinares, queiman todo, non queda lume por onde vai, non deixa nada. El paisano, lo que te decía, va a quemar el monte, pero dice, yo quiero quemar mi extensión, pero al final no quema su extensión, quema la plantación de otro paisano con el que no estaba enemistado, o quema la casa de un vecino que no quería quemar, o muere gente. En Galicia, destrucción de hábitats en Galicia, milleiros e milleiros de hectáreas, perdidos prácticamente para sempre, é dicir, recuperación en épocas xeolóxicas, en períodos xeolóxicos. Non hai que ver máis que os cumios de moitos montes galegos, desertizados, erosionados, con rocha aflorando por todos os sitios, con perda de productividade, con afectación ás manantiais, ás aguas subterráneas. Pero de que estamos a falar? Dentro dos incendios, eu creo que é moi, moi importante considerar o que é a vertente pública e a vertente privada. E pensar que cando se hai un incendio, non arden os pinos de Pedro, nin os de Luís, nin os de nada. Arden os bosques de todos. Arde o futuro. De esos 10.000 incendios, hai que entender que los 10.000 non son delito. Podemos situar en términos delictivos quizá la mitad. Serían unos 5.000 incendios delictivos. Y tenemos o podemos llegar a una media de unos 200 detenidos, me estoy refiriendo a Galicia exclusivamente, unos 200 detenidos al año, pues podemos hacer el cálculo porcentual. Lo que pasa es que es cierto que los detenidos responden a un perfil muy concreto. La mayoría de los detenidos, por encima del 90%, son detenciones por negligencias o imprudencias. Aquí provocado, a mí me atrevería a xurar, non sei este último, pero os outros non foron provocados. Porque despois houve dous no pueblo de Cabo de Antoi que foron producidos pola queimada escombrera. Había unha escombrera de basura, outro que lle escapou aí arriba, era un cabrero, andaba queimando, queimaba con bastante astucia, pero un día foi chamado e queimou tamén aí, queimou madeira, queimou hasta cerca do pueblo de abaixo. Outra vez foi por a línea de Fenosa, dúas veces, a mí queimou aí dous pinares, hai 10 anos, sí. Viña o señor con un trator, armou un escándalo aí tamén de mil demonios. As ervas da beira estaban sequísimas, el viña en primeira corta acelerando, e claro, sempre sale o gas quente, unha xareta que sale do colector de escape, prendeu, bueno. Outro que houve tamén bastante grande, que foi hasta lá do pueblo de abaixo, pois foran uns chavales, viñeran branear aí, e viñeran, traían tabaco e fumaban, de 13, 14 anos, viñeran aquí á piscina, cando foron,
fixeron aí nun parapeto no alto, poñense a fumar e tal. E bueno, tamén fixeron outra escandalera, terminado.